Son un pontevedrés ao que lle gusta imaginar outra realidade, xusta e de persoas libres, as que non lle resulte imposible realizar os seus proxectos cando emborcan neles talento e enerxía. Son un pontevedrés que quere vivir nunha cidade de prazas e rúas limpas, aberta ao mar, de casas confortables en espazos ordenados, con transporte público eficiente en frecuencias e tarifas e onde a xestión do común se faga desde o común. Son un pontevedrés que non esquece a súa orixe humilde, que quere ofrecerlles desde o Concello apoio ás familias en risco ou exclusión e que loita por manter o que custou tanto de tantos conseguir. Son un pontevedrés que loita por recuperar a ría e os nosos ríos, liberados da cadea perpetua ao veleno. Tamén por conseguir que os residuos de todos non sigan sendo o pesadelo de moitos. Son un pontevedrés que quere encabezar desde a Unidade Popular o equipo que faga por fin os deberes que unha xa longuísima alcaldía preferiu deixar pospostos. Son un pontevedrés que camiña a carón de moitas mulleres e homes de Pontevedra, compañeiros e loitadoras mareantes no partido da Forza das Razóns e rumbo ao ben das maiorías. Son un pontevedrés sabedor de que durante un tempo xa demasiado longo o seu concello careceu doutra opción, ben por falta dela, ben porque foi silenciada tras un muro de propaganda e mentiras. Un pontevedrés sabedor de que esta será a última vez que o actual alcalde se presente a uns comicios, porque está de retirada e cun modelo caduco. Sabedor de que chegou a hora de pechar xa ese epílogo, abrindo o tempo doutro estilo, por, pra e cos pontevedreses. Chegou a hora dun goberno de progreso aberto e limpo. Chegou a hora de convertermos a ilusión de moitos en realidade para todos. Chegou a hora, e nada nin ninguén vai desviarnos dese nobre camiño. Sen pasos atrás, chegou a hora da remuda no concello. Chegou a hora doutra Pontevedra. Son Luís Rei e co teu apoio encabezarei o equipo que fará posible outra Pontevedra, porque xa chegou a hora.